Conselleiro, escoita, primaria está en loita. Conselleiro, escoita, primaria está en loita. Negociación. Plan de ordenación, atención primaria. Nuevo desmantelamento. Atención primaria. Queremos más. Atención primaria. Queremos más. Queremos más. Atención primaria. Plan de ordenación. Si convocamos esta convocatoria de folga con estes puntos na convocatoria que reclamamos é porque durante estes 2 anos non houbo a negociación necesaria para mellorar estas condicións de traballo. Entendemos que o documento presentado o día 17 e agora retirado era unha agresión frontal contra o modelo de atención primaria que coñecemos, pero non chega con que se retire o documento, teñen que dar pasos máis alá, temos que conseguir que se retire a categoría de facultativo especialista de atención primaria, non nos chega con que se consele e temos que conseguir uns acordos que garantan que os problemas que estamos poñendo en riba da mesa teñen unha solución negociada, acordada, planificada e con datas de execución. Isto que lle estamos pedindo á Consellería, non nos chegan que nos den calendarios de negociación, levamos 2 anos con calendarios de negociación que quedan en papel mollado, non vamos a desconvocar unha folga por un calendario de negociación.